Roux e preguntas. Dase lectura voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Respostas ás preguntas do Bloque Nacionalista Galego. Sobre a Escola Infantil Municipal. A Escola Infantil Municipal ten na actualidade 4 unidades en funcionamento. En as 4 hai prazas libres, pola que se dio resposta a todas as familias. De feito, non existe lista de agarda en ningún grupo de idade. A día de hoxe acoden á escola un total de 39 crianzas e teríamos un total de 65 prazas. Fálanos a pregunta de 4 solicitudes para horario de tarde, pero isto non é correcto. Houbo 4 solicitudes de xornada escolar, das cales 2 se matricularon en horario de mañá e as outras 2 renunciaron. Polo tanto, deuse cobertura a todas as solicitudes, habendo prazas libres en todos os grupos de idade. Respecto ao comedor escolar do CEIP Vales Villamarín. O Servizo de Comedor do CEIP Vales Villamarín recibiu 426 solicitudes en prazo e 28 fora de prazo. A afirmación que realizan de existencia de 2 quendas no curso anterior non é certa. Neste curso e para cumprir cos protocolos exixidos pola Xunta de Galicia, houbo que establecer unha quenda máis no comedor do edificio principal do Vales Villamarín. E no comedor do Olario, o Concello adquiriu mobiliario para evitar unha segunda quenda. A limpeza no servizo de comedor vais a realizar garantindo a desinfección do mobiliario dos espazos, de acordo cos protocolos existentes e o número de cuidadores e cuidadores é o necesario para cumprir en todo momento o distanciamento social e o cumprimento dos protocolos. A listaxe de persoas admitidas e as bonificacións foron publicados no momento no que os servizos sociais municipais remataron o procedimento correspondente. Sobre o centro de especialidades. A pregunta sobre a tardanza nas probas de fondo, de ollo ou nas analíticas deben de trasladarlle á Consellería de Sanidade. Dende a Alcaldía mantéñese conversas fluidas cos responsables do centro para demandar que se presten os mellores servizos á nosa veciñanza. Sobre a estatua da Fonte das 4 Estacións. O Concello solicitoulle permiso ao Patrimonio Cultural da Xunta de Galicia para unha intervención de urxencia para previr novos desprendementos na fonte de acordo coas indicacións dos técnicos. A maiores, o Concello encargou un proxecto de restauración integral, polo que non é posible coñecer o importe das actuacións necesarias ata que o devandito proxecto estea redactado. Respecto á Casa Gótica, o Goberno local está a realizar todas as xestións posibles para tratar de recuperar este ben de incalculable valor cultural e patrimonial para a veciñanza betanceira. Así, pois, realizou de maneira subsidiaria a estabilización do muro da fachada lateral coa Rúa Pastel, así como o encargo da redacción do proxecto para o levantamento da envolvente de dita edificación. Este proxecto foi adxudicado nunha xunta de goberno e poden comprobar as cuestións relativas a esta adxudicación nas actas que se lle facilitan. Respostas ás preguntas do Partido Popular. Sobre a ponte do Mendo e Tabaques, o día 5 de maio de 2016, remitiuse un escrito ao director de Augas de Galicia no que se indicaba a situación da ponte sobre a que fan a pregunta e no que se solicitaba a instalación dunha pasarela de madeira similar a instalada pola Xunta de Galicia noutros tramos do río. Non consta no Concello resposta a este escrito. Nada máis. Voceira do Bloque Nacionalista Galego, ten a palabra. Primeira pregunta. Hai multitude de aspectos da pandemia da COVID-19 que descoñecemos, mas se hai algunha certeza é que só conseguiremos sair adiante desde a transparencia e a información detallada á veciñanza. Son moitos os concellos da nosa contorna que, baseándose nesa transparencia, ofrecen información detallada sobre o número de casos activos e hospitalizados nas súas localidades, mantendo alerta a poboación e impedindo que ésta se confíe na loita contra o virus. Por que o Goberno Municipal de Betanzos non informa nas súas redes sociais e na súa página web sobre estes datos? Que beneficios obtén a veciñanza desta opacidade? Da mesma maneira, incidindo nesa necesidade de informar a poboación, por que non se informa sobre os días e mesmo as horas en que se realizan os labores de limpeza dos parques, pistas polideportivas e outros edificios de uso colectivo? Un simple cartel na entrada destas instalacións axudaría nese labor informativo e colaboraría na prevención da enfermidade. 2. Porque vou contestar agora mesmo a esa pregunta. O Concello de Betanzos non informa, non ten esos datos, non informa porque non ten esos datos, como o Concello de Betanzos case ningún concello de Galicia, porque eses datos teñenos os concellos que se atopan nunha situación de determinadas restriccións ou con un gromo importante. En Betanzos houbo eses datos cando en xullo houbo un gromo con 10 casos, se os recordan. Pero a día de hoxe non temos datos oficiais dende a Consellería de Sanidade. É unha das demandas dos concellos de Galicia,
moitos concellos temos solicitado que se replanteen dar esta información aos concellos porque poderíamos prestar un mellor servizo á veciñanda coñecendo o que no que se escudan para non dar esa información é na Lei de Protección de Datos. Pero esa información non a temos. Eu podo ter información dunha particular que me fala, como a calquera outro veciño, dun veciño ou dun familiar que está que diu positivo. E todos creo que coñecemos casos de veciños e veciñas de Betanzos que diron positivo, que están confinados por haber estado en contacto cun positivo, etc. Pero os datos reais non os temos. Non os temos os concellos. Por exemplo, a comarca da Coruña, que estuvo con restriccións, os concellos desa comarca si os tiñan nese momento. Pero os de fora desa comarca non os tiñamos. E Betanzos non nos tuvo nunca, máis que naquel momento en que houbo ese gromo no mes de xullo, de 10 persoas. En ningún outro momento. Eso creo que se aclarou dende as redes do Concello en algún momento e quero incidir neso. E é unha demanda que dende a FEGAN, ademais, porque moitos concellos coinciden en pedir esa información para poder actuar mellor e se lle demandou moitas veces á Consellería de Sanidade, pero a resposta sempre é a mesma. Entón, perdoe que a interrumpise, pero era algo que quería aclarar neste momento e que o debe saber a corporación, non temos os datos, senón non habería ningún problema en dalos, en absoluto, todo o contrario. Pero non os temos, nin Betanzos, nin os concellos, ningún concello. A Voz de Galicia, sí. É posible, sí. Perdoe que a interrumpise, ten a palabra. 2. Veciños e veciñas trasladáronos as súas queixas polo problema de seguridade viaria na rúa Reximento Provincial que une a Rúa da Ribeira e o Paseo do Malecón. Nunha das beiravías non hai zona peonil atopándose completamente ocupada por vehículos aparcados á beira da rúa, mentres na beira rúa de enfronte unha terraza dun establecemento hostaleiro dificulta a seguridade viaria para persoas con cadeiras de rodas ou carriños de crianzas e mesmo para peóns, sobre todo para persoas con problemas de mobilidade. É o Goberno coñecedor desta situación? Que medidas ten pensado adoptar para poñerlle solución? Ten pensado no anunciado plan de reforma do barrio da Ribeira reservar esta rúa a un espazo para o paso seguro de peóns? 3. Nas semanas pasadas o Concello informou de que se abría o prazo de matrícula na Escola Municipal de Folclore e no Conservatorio de Música. Desde o noso punto de vista, en ambas as escolas existe un perigo engadido de contagio ou traballarse con instrumentos musicais de vento e o ter que bailar en distancias menores á distancia social recomendada. Que medidas de seguridade engadidas ten pensado adoptar o Goberno local para garantir a seguridade das usuarias e do profesorado de ambas as escolas? Existe un protocolo municipal a este respecto e téñense previstos as actuacións que compre adoptar ante posibles casos positivos? 4. No mes de xullo de 2019, a veciñanza da rúa Imprenta Villuendas tivo que observar como o chan da súa rúa cedía e aparecía un burato de dimensións consideráveis. Ese mesmo burato ocasionou unha caída dun veciño que necesitou atención médica e estivo varios meses de baixa laboral. Logo de falar persoalmente co concelleiro de Obras e coa alcaldía, a veciñanza segue a intentar que se repare a rúa e desaparece ese potencial perigo para a súa saúde. Cando teñen pensado reparar este desperfecto e atender a solicitude desas veciñas? E quinta e última, a veciñanza da rúa Rosalía de Castro trasladounos o seu malestar polas carreiras de coches que teñen lugar nesta rúa as noites das fins de semana, que provocan ruídos, accidentes e molestias para os veciños e veciñas. É consciente o Goberno local desta situación que leva tempo repetíndose? Que medidas ten previsto adoptar para evitala e en que prazos? Grazas, voceira nacionalista. Voceiro do Partido Popular, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Fai máis dun ano, dende o Grupo Popular, trasladábamos ao equipo de goberno a urxencia para subsanar unha queixa continuada por parte dos veciños de Touriñao. Dita queixa falta dunha marquesina na parada do bus escolar daquela zona e que era necesaria para dar cobixo aos nenos e nenas que utilizan este servicio. Agora, nesta derradeira semana, o mesmo colectivo de veciños vende trasladarnos novamente unha petición para que a marquesina que fora instalada a petición deste grupo sexa reparada ou sustituída, xa que se encontra sen unha parte do seu lateral, sen a cuberta e con vidreiras instaladas. Rogamos ao Executivo Municipal a que, coa maior urxencia, e dado que nos atopamos de novo xa en período escolar, resolva estas deficiencias. Segundo,
Veciños e usuarios do barrio da Madalena veñen de trasladarnos novamente o seu enfado pola situación de abandono na que se atopa o lavadoiro e fonte desta zona. Cabe recordar que esta queixa xa foi transmitida en varias sesións plenarias. Rogamos ao Goberno local a que realice as xestións correspondentes para levar a cabo unha actuación de acondicionamento tanto no lavadoiro e fonte como tamén no seu entorno. Terceiro, recentemente, a través dos medios de comunicación, enterámonos de que o Goberno Municipal vai levar a cabo a redacción dun proxecto para poñer en marcha un plan de mobilidade no municipio. Dende o Grupo Popular entendemos que, dadas as dimensións deste anuncio, o Concello debe ou debería ter feito a elaboración dunhas líneas xerais de como se desexa sentar as bases sobre este estudo de mobilidade e que vai encargar supostamente a un gabinete externo. É por elo que lle realicemos as seguintes cuestións. Cando tiñan ou teñen pensado convocar a Comisión de Tráfico para informar ao resto da corporación desta actuación? Cales son os costes previstos para levar a cabo dito estudio por parte dun gabinete externo? Cal é a partida destinada para tal fin dentro dos presupostos? Non creen que sendo unha actuación esta que pode afectar a numerosos colectivos veciñais, rúas, fluidez do tráfico, rodado, comercio, hostalería, etc., deberían de informar previamente e contar coa opinión do resto dos grupos que conformamos a corporación? Cuarto, rogamos ao Goberno Municipal, e máis concretamente a Alcaldía e Concellería de Urbanismo, a que na medida do posible leva a cabo a convocatoria da Comisión do Plan Xeral de Ordenación do Municipio e desta maneira poder evaluar os pasos ou avances dados ao respecto. Quinto e último, recentemente, e tamén a través dos medios de comunicación, algo que ocorre con frecuencia neste mandato, enterámonos de que a partida destinada para a reparación integral da pasarela do pasatempo sería modificada e tan só se vai a realizar un mantemento da mesma. A partida inicial que iba destinada para tal fin, correspondente ás achegas que proveñen da Deputación Provincial, ascendía aproximadamente a unha cuantía total de 240.000 euros. Cal vai ser agora a cantidade destinada para o mantemento da pasarela? Cal vai a ser o destino da maior parte deses fondos que non van ser dirixidos á rehabilitación integral desta infraestructura? Cal é o motivo polo cal non se evalúa primeiro a eliminación ou non de dita pasarela antes de invertir nunha actuación nela? Nada máis e moitas gracias. Ben, pois, moitas grazas a todas e a todos. Sin máis asuntos que tratar, levántase a sesión.